A Gala Hípica Virxe Peregrina celebrará a súa 10ª edición o vindeiro día 29 de xullo no Hipódromo de Campañó. O espazo hípico, único da provincia, acollerá o concurso morfolóxico de cabalos, eguas e poldros de pura raza española e pura raza árabe. O concurso coincidirá con outra das actividades programadas para a xornada, unha ruta cabalar de 20 km que partirá ás 10 da mañá e que pasará por Castrove, Meis e Poio. Este ano fixemos un cambio, os concursos morfolóxicos eran pola tarde sempre, pero bueno, este ano vamos facer, como a xente dos concursos non é a que participa na ruta, vamos facer todo pola mañán. Vamos facer todo pola mañán para que despois pola tarde nos quede tempo para facer unha gincana popular. Como novidade nesta edición, pola tarde, ás 5:30, celebrarase unha xincana popular, na que se combinarán probas de destreza e velocidade e na que se premiará os 5 primeiros clasificados. Dentro do círculo onde se fan os morfolóxicos, pois habrá uns obstáculos que hai que sortear en zigzag e tal, saldrán á pista, unha proba de velocidade na pista, hai que volver a facer outro zigzag en máis ou menos na mitad da pista, e vai por tempos, vale? Vai ser eliminatorio por tempos. Isto é unha novedade, vímolo aí en outros concellos, parece que dá resultado, entón vamos a probar. A inscrición permanecerá aberta ata o vindeiro 27 de xullo. A organización prevé uns 70 participantes no concurso morfolóxico, o que soen acudir cabalos que proveñen tanto do resto de Galicia como a de Portugal. Contan ademais con arredor de 150 cabalos na ruta. O Concello contribuirá con 9.000 euros para a organización do evento. Dende a Asociación Cabalar do Monte de Campañó lembraron que as instalacións do hipódromo se están a usar de maneira gratuita tanto para adestrar como para a realización de prácticas dos cursos de equitación.